Ola, que tal? Son Risk de Bella Escola e hoxe estamos facendo un obradoiro de rap dentro do programa Falamos, subvencionado pola Deputación de Coruña. Neste obradoiro tentamos facer unha mostra do que ven sendo a conexión que ten a música, en xeral, en concreto a música rap, coas emocións e como podemos traballar para mellorar a nosa saúde mental a través da composición, a expresión en letras e demais. Consta de varias fases nas que traballamos un pouco tanto no tema do ritmo, no tema do que ven sendo o contido lírico e como estruturar unha canción de rap para adaptarla a unha instrumental de rap. Intentamos facer no final do obradoiro unha dinámica de expresión de emocións, é dicir, tratamos que os rapaces traballen algúns temas intentando expresar diferentes emocións. O obxectivo deste obradoiro en concreto é darlle aos rapaces unhas ferramentas para que teñan algunha metodoloxía para poder expresar as súas emocións, facendo isto a través da música ou, neste caso, da música rap.